Boas, retomamos a serie de análisis roleiras para examinar unha preventa, neste caso, exoterroristas de Shadowlands. Si ben un vídeo anterior comentaba que a liña editorial de Shadowlands era de publicación de material propio, que estaba moi ben, que tiña dúas liñas de publicación, de Cthulhu de 100 e para a quinta edición, aquí vemos que se decantan por mercar unha licencia. Neste caso é Exoterroristas segunda edición, a primeira a tipo Edge con desigual resultado porque simplemente publicou un suplemento ademais do manual básico e o tiña xa descatalogado con toda a lógica. Os licenciatarios de Exoterroristas pois agora cederon a licencia a outra editorial que polo que se ve parece que vai tratar bastante mellor a línea. E de que trata os terroristas? Cal é a súa ambientación? Pois é unha ambientación de investigación onde os xogadores son defensores da realidade opoñéndose aos exoterroristas que pretenden rachar o tecido da realidade e deixar entrar os monstruos. Quizáis podíamos entender que é unha ambientación a medio camiño entre a chamada de Cthulhu e Cult, pero, bueno, veremos que é unha ambientación moi particular e que pode ter cabida na mesa da xente que lle gusta, sobre todo, a investigación e os fenómenos paranormais ou certo grado de terror. Trátase dunha pugna por manter a realidade entre a Ordo Veritatis, que será que pertenzan os xogadores, e os exoterroristas que os que queren é quebrala. Imos ver un pouco na web de Shadowlands. Ten o seu período de preventa aberto. Aquí vemos o xogo, o manual básico que vai salir dentro do 16 de outubro ata o venres 13 de novembro. Hai un pack inicial de preventa que inclúe o manual básico, a segunda edición, co PDF gratuito, como sempre, por 39,95. Ademais, leva, vamos a poner aquí outro, así, ¿no? Aí está. O manual básico, 3 shadow shots en PDF, non en físico, de historias del más allá del velo. En PDF de regalo con este pack. E despois a pantalla de xogo con unha aventura en físico que se chama Reina Camesí. A pantalla vai valer 20 euros, que xa chega ben. O PDF gratuito, pero sumando todo, por 46,95 levades este pack. É un prezo elevado no sentido de que se nos vamos á primeira edición de esos terroristas que tedes aquí abaixo, sacaba Edge por 19,95. Tamén é verdad que o PDF, si Edge ten PDFs, 9,95. Era un formato de 210 por 270, tiña o Edge, e este vamos ao formato letter habitual de Shadowlands, que é 216 por 279, e ten bastantes máis páxinas. Los exoterroristas de Edge tiña, creo que eran 90 páxinas, e este vai a bastante máis. Por que? Van a meterlle moito arte. E o punto forte de Shadowlands teñen aí a Marlock, que é un crack con estes deseños, a veces estas pantallas, as portadas dos manuais, todo é moi evocador e de moi alta calidade. Entón vai a ser unha maquetación e vai a ser unha edición que va a ter moitos engadidos ademais do que nos pode interesar ou non o xogo. O xogo va sobre o sistema Gunshow. E Gunshow é un sistema que prima a investigación, que combate o estancamento por fallos de tiradas. A típica partida de Cthulhu que tens que facer unha tirada de arquivos e bibliotecas, non a tes aí, non descubres a pista fundamental e te quedas bloqueado, entón o máster te que andar a buscar unha forma de como desatascar a partida. En este caso, o que os creadores de esos terroristas nos din é que non se pode tratar as pistas como se foran tesouros, que tes que atopalos, senón que o que no que prima a historia é na interpretación das pistas que atopan os personaxes. E como atopan as pistas os personaxes? Simplemente estando nun lugar axeitado e a persona axeitada. O sea, tes que ter unhas habilidades para atopar esas pistas. E despois o xogo é ir descifrando o misterio según as pistas que vas recibindo, interpretando, e se non eres capaz de interpretarlo, se hai un estancamento no sentido de que hai diferentes opcións e non se ve claro, o que tes que facer é seguir buscando pistas. Hai diferentes enclaves e se va desenvolvendo. Por lo tanto,
É un enfoque diferente a un rol clásico ou a un rol de acción. Vamos a seguir vendo que nos ofrece envío gratuito, por certo, como sempre, e entrega do PDF ou finalizar a preventa. No caso de Guamatcha incluso devolver ou entregaron uns poquinhos días antes, o sea que está moi ben. Se veres que arte que ten este xogo, é impresionante este vídeo, bueno, se queres ver vídeos na web, unha pequena explicación, non vou a parar porque para eso podes ler. Aquí tens 244 páxinas a toda cor comparado con esos terroristas de Edge que tiñan 90 páxinas no seu interior en blanco e negro. E o importante, alínea esos terroristas. Shadowlands se vai a comprometer a publicar un libro cada trimestre. E isto está moi ben. Vemos en preventa, primer trimestre de 2021, Guía definitiva del Exoterror, que ven a ser, supoño, o equivalente a La verdad sobre el Exoterror que publicou Edge. Vai a sacar el libro del horror incesante e manual de invocación de Exoterror. Eso quere dicir que no tercer trimestre de 2021 xa vimos ter un manual e 3 básicos complementarios. Lo miro aquí un pouco, non sei con por qué, pero ata o segundo trimestre de 2021, en comparación, o sea, cuando salga o libro de Horror Cesante, non teremos campaña. Entón, bueno, temos que esperar aínda pois 5 ou 6 meses, 7, 8 máis ben, por aí. Entón, bueno, é un pouco así. Segundo trimestre e cuarto trimestre imos ter xa campañas. Non sei a que se refire con historias de Masa de Albero, sabemos que tenemos 3 pseudoshots, porque despois aquí nos fala de 3 manuales básicos: Guía definitiva del Exoterror, Manual de invocación del Exoterror e el libro del horror incesante, que xa os vimos. E despois nos fala da campaña Redención de Albión, Agentes de Ordo e Wallbreaker, que eu entendo que son a segunda e a terceira parte de a campaña de exoterroristas Redención de Albión, que é xa tamén tradición de Shadowlands sacar triloxías das súas campañas. Isto de Masa del Velo supoño que é a línea de que falan que van a sacar unha línea propia, o sea, en esos terroristas van a sacar material licenciatario e ademais van a crear material propio. Entón eu entendo que historias de Masa del Velo debe ir por aí. E ademais fala de aventuras Love of Money, Six Packet e Profane Miracles, que ao estar en inglés supoño que será material propio sin data de publicación. Tamén temos a opción de o libro básico solo, 39,95 co agasallo destes 3 Shadow Souls e envío gratuito a domicilio. Se comprometen a enviálo a finales de decembro. Shadowlands non adoita en cumplir plazos, son puntuais e chegan cando prometen. Isto quere decir que falamos que acaba a preventa cando decíamos que acababa en novembro, non? Vamos a irnos por aquí para arriba, que eu falaba de 13 de novembro. E en apenas un mes imos ter o manual a casa. O sea que, moi ben. Que pegas le podemos ver a isto? Que o manual non lo ofrecen por 39,95, que vai ser o precio de venta en tenda. Por lo tanto, ¿por qué vamos a entrar en preventa si podemos mercarlo cuando queiramos? Vale, no nos dará estos 3 primeros Shadow Shots, que son da campaña Historias Máis del Velo, pero despois nos din que nos van a vender máis Historias Máis del Velo. Non sei se é que isto é como unha precuela da campaña ou que vai incluída, pois se fora incluída xa, entonces nada. Entonces, é o único pero que lle miro a este manual. E bueno, espero, si vos gusta, que entredes e que o disfrutedes, porque va a ser unha línea que va a funcionar moito. Un saúdo e nos vemos nas mesas ou nas pantallas.